Ben, pois comezar celebrando Olga Novo, celebrando este reencontro que celebra os 25 anos tamén pois da nosa amizade, se podo decir, dos nosos comezos nas letras, e celebra ademais coa noticia felicísima deste Premio Nacional de Poesía para o teu poemario Felicidade. Pero xa que estamos aquí, benvida, moitas grazas por atendernos. Grazas, Olga. Gostaríamos facer un pouquiño de memoria, de historia, de falar un pouquiño do contexto histórico nos teus comezos, naquela década na que te das a coñecer, estamos a falar dos anos 90. Todo aquel contexto histórico creo que vai dar nun certo caldo de cultivo, sobre todo na primeira metade dos 90. Na que aparecen unha serie de voces literarias que a crítica non adoita escribir a xeración dos 90, así chamada por boa parte da crítica, pero que, sin embargo, son voces que van a ter unhas propostas moi persoais e de moito calado, ademais, non? Por exemplo, xa que estamos en Lugo, unha Marica Campo, pero tamén un Gonzalo Navaza, Emilio Araúxo, Luisa Villalta, e por que non tamén unha Eva Veiga que sometería a súa poética a un proceso de depuración e de tensión importante, non? Arturo Casas, quizáis. A carón delas vai haber, eu creo que a influencia do que serían voces disidentes dentro de períodos anteriores. E de adiante para atrás, penso que influirían sobre todo voces disidentes do que sería o núcleo duro da xeración dos 80, como por exemplo Lois Pereiro, Luisa Castro, Antón Lopo, voces disidentes de períodos anteriores mesmo aínda, como por exemplo un Pexegueiro, Antón Reixa, Margarita Ledo, e por suposto, índonos un poquinho máis atrás, unha atenta relectura, creo eu, de Xoana Torres. A carón deles, pois aqueles adiantados, aquelas voces que se adiantaron un pouquiño a eclosión do que viría sendo, eu creo que o núcleo duro da xeración dos 90, que para o meu gusto ven na segunda metade dos 90, pero aqueles adiantados serían, por exemplo, Fran Alonso, Manuel Outeiriño, Xavier Cordal, que van a depurar moito esquemas anteriores, e sobre todo, a aparición de dúas poéticas rupturistas e críticas que van a ser enormemente cruciais para a configuración dun cambio de rumbo na xeración dos 90, non? Dúas autoras, curiosamente, incorporadas un pouquiño de xeito serodio ao discurso poético e as dúas moi significativamente atravesadas por unha perspectiva de xénero. Estou a falar, claro, de María Xosé Queizán e de Chus Pato. Pero xa que estamos falando así un pouco deses comezos, non? De todo aquel caldo de cultivo, a mí o que me gustaría comezar preguntándoche esa Olga Novo que estaba naqueles anos aínda a piques de darse a coñecer, que ambientes frecuentaba, que referentes culturais alimentaban esa incipiente Olga Novo? Ben, a miña relación coa escrita é moito máis antiga que aqueles anos 90, claro. E, polo tanto, aínda que falemos de xeracións, non deixa de ser unha etiqueta, eu creo que cómoda, por exemplo, no ensino, pero se analizamos con perspectiva e cunha ollada profunda, calquera literatura, calquera sistema literario, en realidade vemos tanta disidencia, como ti acabas de nomear, tantas escritas tan plurais, que ao final esa taxonomía das xeracións estoura. E ao final a propia diversidade e a propia personalidade de cada escritor desborda por completo eses cadros que queremos establecer ou eses lindeiros. Dicía José Ángel Valente que el sempre intentaban encadrar na xeración dos 50 e que el era un autor que saía fora do marco, que saía fora do cadro. Eu creo que ao final todos acabamos saindo fora do cadro, claro. Como che dicía, esa Olga dos anos 90 que comeza a darse a coñecer, en realidade era a maduración, por dicilo así, dunha nena que comeza a escribir aos 8 anos. A miña relación coa poesía, ou polo menos o que eu recordo, comeza arredor dos 3 anos.
escoitando a miña nai recitar romances tradicionais e algún que outro texto que ela aprendera na escola. Co cal hai unha musicalidade primeira que permaneceu, eu creo que para sempre. Claro, a música e a poesía están unidas desde o comezo dos tempos. Entón hai sempre, non, esa música aí detrás que eu creo que precede incluso ao poema e que desde logo acompaña. Eu creo que non hai poema se non hai música e non hai visión, né? Por lo tanto, non hai ritmo ou non hai coñecemento. Entón, desde esa nena dos 3 anos, desde a nena dos 8 anos que comeza a escribir por pura necesidade, porque non tiña libros, entón decide la mesma escribir poemas para que non se lle acaben nunca, pois a chegada, digamos, neses anos 90 é a chegada desa nena fascinada pola música, pola poesía, a chegada ao que sería o sistema literario. Isto, ben, a única diferenza que hai entre a nena fascinada coa poesía e a Olga que comeza a publicar é precisamente eso, non? Chegar a un sistema literario e, polo tanto, a que se dé a coñecer, que se faga público ese traballo que ela ven facendo desde a infancia, realmente. Co cal, nun sentido moi profundo, en realidade non cambia nada, simplemente que se visibiliza, que se fai público. É certo que a chegada á universidade, claro, permite o encontro, pois claro, con outras persoas cos mesmos intereses nun momento da xuventude, que é un momento moi intenso, e iso, claro, é tamén moi importante no proceso de formación, no proceso de evolución e de madurez dun escritor, ou de calquera intelectual, o encontro coas afinidades profundas, non? É dicir, de alguna maneira, afastarse da soidade do creador para ir ao encontro de outros solitarios, de outros radicais, non? Claro, naqueles anos de Santiago, pois, produciuse ese encontro maravilloso pois, coas persoas que habitualmente pois, falamos da xeración dos 90, contigo en primeirísimo lugar, por suposto, e logo, bueno, pois, Emma Couceiro, Lupe Gómez, e, bueno, moitas outras persoas que nos rodeaban naquel momento e que formaban parte non soamente daquel pequeno mundo cultural da Compostela, daquel mundo poético da Compostela daqueles anos, sino que se forxaron amizades profundas, non? Aí tamén está a poesía como acto, a poesía vivida, de compartir a vida, non? Mais alá do que pode ser unha arte verbal, non? Precisamente iba a che preguntar se estabas en contacto con outros artistas, con outros creadores noveis, pero xa me diches unha serie de nomes. En realidade xa hai algúns das temáticas, dos tons, dos motivos da túa propia poesía daqueles tempos que chegan até este felicidade. Non sei se che gustaría ilustrar esta primeira pregunta, este primeiro comezo con un deses poemas que recolle algúns dos teus motivos. Claro. Unha das temáticas, por dicirlo de alguna maneira, que eu máis abordei naqueles primeiros libros é precisamente o erotismo, o amor, porque, aínda que en efecto houve un encontro importante con persoas da miña xeración, digamos, eu viña dunha enorme influencia para a miña escrita e para a miña vida, que foi o profesor poeta Claudio Rodríguez Fer, que creo que marcou dunha maneira moi decisiva aquela miña viaxe inicial cara ao erotismo, cara ao encontro do corpo e cara á celebración do amor. Entón vou ler un anaco, un fragmento do poema Amour fou, que é o amor tolo, de inspiración bretoniana. Eu fun nos teus brazos, Quiquí de Montparnasse, volvendo do prado con 3 vacas e a miña furia, a miña ardente xuventude, eu fun nos teus brazos e todo o demais, literatura. Que importa agora que o mundo se derrube e ninguén se lembre do meu nome, nin que sabía falar cos grilos, que tiño o don de acariñar o ventre dun insecto e falar desde unha tuba intravenosa. Que importa agora, meu amor, que importa agora? Eu vin pasar a vella de Vir e o seu arco, vin como viño o boi meu corazón do paleolítico, mentres me pintabas o corpo e deviña unha poeta rupestre nun cuarto dun hotel de París. Éramos a vanguarda do amor e todo o demais literatura.
Sentín abrollar o amor con apenas 3 anos e chorei bicando a cortiza dun negrillo no medio dunha aldea que non existe xa. Souben que a miña natureza era amar cos pés amarrados á raíz daquela árbore, estendéndose como unha sinfonía barroca por debaixo da terra, cantando no subsolo, como unha fera infantil furando o sentido ignoto da vida, e todo o demais, que importa agora? Un día o meu ventre berrou no medio do nada, quería barro, plumas, paus pequenos traídos no pico do ar. O meu ventre oulaba no medio da noite como a un orgasmo subterráneo idéntico ao son que precede o terremoto e amedrenta os cans e fai ladrar a sombra, murmurar o bico, calar a morte. O meu ventre berrou no medio do nada. Da miña lingua probaches o idioma labrego, onde gardo gadañas e angazos canastros de trigo, lámbesme por dentro dos osos, onde dorme o amor mamando as cartilaxes. Levántome do ar para ver quen son e vexo aquela nena no medio dun campazo, escribindo teu nome cunha pedra nunha lousa dentro dun corazón. Levántome do ar para ver quen son e vexo aquela nena deitada na herba, sentindo o latexo do humus no coxis, proxectando cara arriba como a un fiño humano de ico abismo. Maravilla, Olga. Volvemos un pouquiño atrás, entón, para falar a que falabas tamén dese salto, non? Desa nena que lectora e que por fin dá o salto a ser unha poeta publicada. Podemos aproveitar para falar un pouquiño tamén do panorama editorial daquela década, e que ven caracterizado por varios trazos que eu creo que se encarnan na túa bibliografía case a perfección, non? De maneira paradigmática. Eses trazos son, por unha banda, os proxectos editoriais alternativos, como, por exemplo, entre outros, as carpetas de edición do Dragón, que eran carpetas artesanais, con follas manuscritas e logo pasadas por multicopista. Outro é a aparición de proxectos como Letras de Cal, que era unha cooperativa autoxestionada polos propios poetas daquela década. As editoriais comerciais máis importantes do país tamén sacan as súas coleccións. Eu creo que a máis emblemática sería a que se chama Ablativo Absoluto, que é de Xerais e que quizáis sería o maior voceiro da nova estética. E, tamén nacida precisamente no primeiro ano da década, Espiral Maior tamén vai dar a cubillo a un montón de poéticas de todo tipo. En Edicións do Dragón sacas A Teta sobre o Sol, redítase precisamente en Letras de Cal, en Ablativo Absoluto sae Nos Nus e A Cousa Vermella en Espiral Maior. Que é o que move a unha rapaza que xa ama a poesía a dar ese salto e publicar, estrenarse nas librarías? Ben, pois ese salto eu creo que se produciu dunha maneira bastante natural. É dicir, o que viña escribindo desde a infancia. É certo que, cando era nena, eu tiña a imaxe do poeta como o poeta con libro publicado. Eu pensaba que para ser un poeta completo había que ter un libro físico. Por iso tamén eu recitaba aqueles poemas de Uxío Nogueira desde o meu cuarto na aldea de Vilarmao, ollando cara ao Courel, como se ali habitase, realmente era o que eu sentía unha especie de semideus. Entón, eu creo que esa idea, desde a infancia, da completude do poeta como aquel que vai cara ao público cun libro físico, estaba en min, claro. E logo iso produciuse de maneira moi natural. Claro, eu empecé a estudar filoloxía galega, como digo, o meu gran profesor en filoloxía en primeiro de carreira foi Claudio Rodríguez Fer, un poeta xa moi recoñecido, claro, que tiña, claro, moitos libros publicados xa naquela altura, e eu creo que aquí lo veu como a auga dun regato, non? Que vai cara ao río e logo vai cara, en fin, cara augas maiores, non? Produciuse verdadeiramente como algo que foi xurdindo, ademais, non especialmente de min, senón que o primeiro libro foi Paco Souto, que levaba aquelas maravillosas edicións do Dragón, o que eu quero recordar sempre con moitísimo agarimo.
E foi el o que me propuxo publicar algúns poemas en formato carpeta libro, non? Aquel cartafol inicial presentado nun pub en Santiago, non? Con todas as amizades ali rodeándome. E logo xa o demais veu verdadeiramente rodado, digámoslo así, non? Unha vez dado ese primeiro paso, logo estábamos en efecto nun momento dunha gran efervescencia editorial, nun momento en que en efecto se lle abriu as portas, non, do mercado editorial a xente nova, que estábamos naquel momento pois moi activos, tamén levando a poesía a ámbitos nos que habitualmente non se levaba, como era aqueles ciclos de recitais, non, que facíamos nos pubs en Santiago ou, bueno, pois noutro tipo de circuitos. Entón, bueno, pois é un momento dourado, eu creo, non, para aquela xente moza, non, que estábamos escribindo naquel momento, un momento moi interesante, claro, desde o punto de vista cultural, moi activo, moi rico, moi plural, que eu recordo verdadeiramente, pois iso, con moito agarimo. Pois si, imos recordar moita desa época, da ética e da estética dos 90, pero agora centrándonos, logo volveremos a esas actitudes, a esa ética dos 90, pero canto á estética, e, bueno, dende logo sempre sendo moi críticas coa denominación de xeración D, pero, por suposto, estamos falando de cuestións casi pragmáticas e pedagóxicas para poder, bueno, pois clasificar un pouquiño, ordenar un pouco o panorama, pero esa nova tendencia, a crítica ten analizado pois que pasa por unha linguaxe, pois se queres, un pouco máis directa, na que o aparato estilístico se ispe de complicados artificios retóricos a través dunha aparente naturalidade, unha especie de miraxe de autenticidade. Trátase de, non se pode confundir, por suposto, con confesionalismo autobiográfico, pero sí tratar de non mentir á lectora, non mentir ao lector. Falamos de propostas radicalmente intimistas, de autocoñecimento e dun universo abondo persoal, abondo particular. E, bueno, aquela estranxeirización, o mellor, de poéticas pasadas ou cosmopolitismo pasa a un maior particularismo. Non quero dicir que a túa poética, por exemplo, non teña unha enorme vocación universal, pero sí que vai a facelo dunha escenografía máis particular, non? Certo decadentismo sustitúese por maior vitalismo, o clasicismo por maior experimentalismo. Quizáis hai unha fuxida da grandilocuencia, e isto tamén revirte, por exemplo, en aspectos mesmo gráficos, que creo que da man daquel minimalismo imperante en moitos terreos, por exemplo, pois vaise cara a formas de impronta máis humilde, non? Mesmo no gráfico, xa digo, non? Abandonando, por exemplo, a puntuación e incluso ese aspecto máis rechamante das maiúsculas, precisamente, como faz en Nós Nus, que utilizaches tamén este recurso moi típico da época, non? En canto ao repertorio temático, xa non lo recordabas, non? Temas eternos da poesía, o amor, no teu caso, pois a terra, a memoria, o paso do tempo, ese erotismo de raíz libertaria, unha feminidade que resolve o conflicto co machismo a través dun liberador erotismo prepatriarcal, poderíamos dicir, non? Bueno, pois telurismo, primitivismo, ecos neosurrealistas son palabras ou fórmulas que adoitan asociarse á túa poética dende hai moito tempo, non? Non sei se estás de acordo con algunhas delas, outras, algunhas sí, algunhas non, xa coñeces moito o procesamento crítico do teu traballo, gustaríame saber como te relacionas con el e se despois podías ilustrarnos algo do falado con un poema. Sí, ben, a crítica é unha formulación ulterior, na que unha non pensa nunca, evidentemente, menos mal, non? Ten que ser absolutamente libre, non? No proceso creador, senón non é creación, claro, se non vendo nada e non xorde unha criatura nova, non é creación. Entón, eu non presto moita atención aos factores críticos, aínda que eu mesma poida exercer a crítica literaria, pero, bueno, eu procuro tampouco non relerme moito, nin sequera autoanalizar o que escribo. Escribo dunha maneira absolutamente natural e absolutamente desde o trallazo intuitivo e, polo tanto, digamos que, nese sentido, ao mellor é pouco reflexiva, digámoslo así, non?
e polo tanto entronca precisamente con esa idea surrealista moitas veces da escritura automática. Da escritura automática, pero tamén desde o respeto polo poema profundo. Vou explicar isto. A actitude de escoita por unha banda e de preparación para o poema ten que ser absolutamente desprexuizada, é dicir, eu sinto que o poema quere vir, que quere chegar, sinto case fisiolóxicamente, e deixo que xurda libremente, sen ningún tipo de cortapisa, impoñendo o mínimo posible a razón. Esa é a maravilla da creación realmente, porque procede de algo, do subconsciente, probablemente, e revélanos moitas veces algo que estaba en nós mesmos. E, polo tanto, é un exercicio da revelación tamén. E aí, claro, a miña poesía entronca moito coa tradición da poesía visionaria, claro, que se mestura e que conflúe tamén no surrealismo. Esa eu creo que é unha das características máis fondas, porque está na base do propio proceso creativo, é dicir, non está, digamos, ligada directamente á estética, senón incluso á ética, é dicir, o que precede incluso a arte verbal, como dicía. E incluso hai outra cuestión tamén, que é a da propia vida, é dicir, cando o poema non se prepara, é dicir, se o poema xorde desde a autenticidade, pois xorde desde a propia vida. Eu escribo por conmoción normalmente, escribo cando algo me emociona moito, me conmociona e iso produce un proceso de elaboración emocional, diría. Entón, esa vida precede ao texto poético. Claro, no meu último libro, que supoño logo xa falaremos disto, hai todo ese ciclo vital, é dicir, a concepción dunha filla, ese momento explosivo, eu diría, desde o punto de vista emocional, de saber que unha leva unha vida dentro, e que unha nese momento ten dous corazóns dentro do seu corpo. Bueno, pois iso, claro, dá lugar a unha emoción, iso vai cara á creación, ou a enfermidade e a morte do pai, pero iso precede a escrita, iso está na vida, e a propia vida que nos leva á expresión dunha maneira profunda e dunha maneira natural. E por iso eu sempre digo que non concibo libros, é imposible desde este punto de vista. Outro día, non sei en que entrevista, me preguntaban que estás preparando? É imposible preparar cando un concibe a poesía desta maneira, non sei que vai vir. E iso tamén é un maravilloso. Vou ler o poema Fogonazo, co que se inicia Felicidade, e que fala precisamente da concepción da filla, que é tamén a concepción do poema. Coma se caera unha pedra no centro do mundo e o seu eco se sentira máis aló dos sentidos. Como se un xesto dun antepasado meu de súpeto volver á existencia a engrandecela anulando o tempo e todas as campás tocasen a vida nos altos campanarios do sangue. Como se o mundo caera no centro dunha pedra e o seu sentido se sentira máis aló do eco e a poesía perdera o coñecemento nos brazos do amor. Como se de súpeto eu fose máis humana e por iso entendera a débil constitución da mente que treme como unha velaíña ante unha bombilla de 40 vatios. Igual que se caera un pozo no centro de min e o fogonazo que produce 1 milímetro de vida me propulsase ao centro d'1 milímetro de min caendo nun pozo, tan só porque unha diminuta esfera grandiosa se me está a formar dentro e os meus tímpanos imperfectos non poden oír aínda a súa rotación ao redor do bosque de cromosomas. Como se Deméter amarrada as miñas entrañas arrastrase coa grade do amor a Perséfone á superficie e a primavera vencese para sempre e o inferno xa non terá dominio e o inferno xa non terá dominio. Porque un rabaño de lobos te pasean ao lombo do meu ventre, eu son un ónfalo só no medio do universo, facéndote feliz, criatura.
Como se caera unha pedra no centro do mundo, retumba toda a miña materia individual, a conciencia astral da persoa que se asoma a un fogonazo e ve máis a poder de luz que de sombra. Porque vou en min catapultada a un misterio como a un pole transportado por abellas á matriz da existencia, absorta no quietismo absoluto de todo canto se move. Deítome sobre a erva da aira, pensando en Mitrídates, rei do Ponto, no labirinto de Borges, na Dana e de Klimt, e no ciclón somático que é o meu soño. E así, sentada, agarrada ás arandelas da miña córnea, contemplas só o profundo, e báteche o corazón, por primeira vez, como se caera unha pedra no centro do mundo. Ben, falabas antes, referíaste á ética do poema, falemos un pouco das éticas tamén, e ainda que ti xa recordabas anteriormente algunhas das actitudes, digamos, daquela época, non? Daquela década dos 90. Creo que vai haber un enorme compromiso coa lingua, hai unha especialización filolóxica en boa parte dos creadores e das creadoras, é o teu caso. Está o fenómeno do recital público, do recital poético, que trata de desacralizar a poesía levando a espazos alternativos. Recordamoste lendo poemas en todo tipo de lugares, como ben dicías, en bares, en pubs, pero tamén en espazos abertos, en espazos públicos, mesmo en mercados, prazas de abastos. Bueno, había un gran activismo e militancia, creo que por parte das axentes culturais, bueno, todos aqueles espacios editoriais alternativos tamén, como revistas, como fanzines, con materiais mesmo humildes, non? E unha heteroxeneidade estilística, no fondo, porque, bueno, creo que no momento da creación, curiosamente, había moito individualismo, no sentido en que cada quen busca a súa propia voz. Tú eres unha persoa que vai buscar unha voz personalísima e vai acabar convertida nunha das personalidades máis particulares da xeración, non? Pero, en cambio, unha vez eso está escrito, no momento da divulgación deses textos, paradoxalmente vexo o contrario, unha aposta polo colectivo e un sentido da unión. Naqueles tempos ben anteriores ás redes, as redes virtuais de hoxendía, pois creo que compartíamos inquedanzas comuns, certas afinidades políticas, bueno, que quizáis a xeración dos 90 funcionou porque funcionou como grupo humano, non? Que compartía inquedanzas. Non sei se te sintes unida de algún xeito ás túas compañeiras e compañeiros de xeración, pero tamén me gustaría saber que lazos sentes con outras xeracións, Olga. Sí. Por suposto que, claro, aquela afinidade primeira ia máis aló do plano estritamente literario e moito máis aló, claro, do que é un sistema literario, non? Porque, como dixen, tecéronse amizades profundas que permaneceron no tempo, como a nosa, non? Por exemplo. Entón, eu creo que foi un momento tamén de xenerosidade de uns con outros, de moita fascinación, eu diría, incluso. Liámonos entre nós, había intercambio de textos dunha maneira permanente, aconsellábamos lecturas. É dicir, que eu creo que foi un goce colectivo da poesía, foi un goce colectivo da beleza, do literario e da amizade tamén. Polo tanto, eu creo que foi un momento moi fermoso, pois iso, desde o punto de vista humano, e que logo trascendeu, e que creo que tamén é importante esa xenerosidade no sentido de que eu creo que non había en ningún de nós unha avidez, digamos, ou por ser competitivos co outro, nin moito menos. Eu creo que había lazos verdadeiramente solidarios. Por outra banda, ademais, neste grupo, nesta xeración, claro, éramos bastante rapazas, éramos mulleres, nun momento no que, ademais, claro, estábamos chegando daquela aprendizaxe do feminismo, viñamos das mulleres da xeración anterior con certas leccións xa integradas, ben aprendidas, e eu creo que eses lazos tamén da sororidade nos axudaron moito, e creo que iso é moi bo e hai que celebralo sempre, claro. Como eu falábamos antes de que non creo moito nestas clasificacións xeracionais, eu ás veces síntome contemporánea, pois, de César Vallejo, por exemplo, como me sentín moi contemporánea de André Breton, claro,
ou me podo sentir contemporánea en algúns momentos, pois de San Juan de la Cruz. Quer dizer, esas afinidades profundas ás veces prodúcense moito máis aló do tempo, non? E, por suposto, máis aló das xeracións. Entón, se imos ao plano estritamente da literatura galega, que creo que é máis ben o que me querías preguntar, ou por onde me querías encamiñar, claro, eu, por suposto, ese gran faro de Uxío Novoneira, non? Desde a miña infancia, e, claro, hai unha gran comunicación, eu creo que máis aló da poesía hai unha comunicación de labrego a labrega, de labrega a labrego, como unha especie de pai poético no fondo, non? Por suposto, claro, entronque nese vitalismo, non? de Claudio Rodríguez Fera, quen me uniu desde moi nova pois unha amizade profundísima, claro, e unha enorme admiración, pero logo outras grandes figuras, claro, que creo que nos influíron moito a todos, como era Xoana Torres, por supostísimo, Luz Pozo Garza, eu creo que foi moi importante na nosa xeración. Bueno, podería citar moitos nomes, claro, pois da xeración precedente, claro, da xeración dos 80, porque aínda que ao mellor se producisen certos cambios estéticos, non hai que esquecer que nós viñamos deles, non? Que os tiñamos moi presentes, que de alguna maneira resoaban en nós, non? Estou falando, claro, de Claudio Rodríguez Fer, de Álvarez Cácamo, de Fernán Bello, de Luisa Villalta, claro, Ana Romaní, que ainda estaba tamén moi próxima, bueno, Chus Pato xa compartiu, non, espazo no sistema literario con nós, pero, claro, hai moitas voces e moitos nomes da xeración anterior que estaban canda nós, estaban moi presentes. Polo tanto, eu creo que, no fondo, aquel momento daquela polémica de matar o pai, a que se lle deu, eu creo que demasiada cobertura, non? Eu creo que non era certo, non? Ningún de nós quería matar a pai ningún, entre outras cousas, porque nos eran os pais, e os pais hai que amalos e hai que respetalos. E, sobre todo, eu creo que é moi importante, hai que recoñecer sempre de onde un procede. Non hai que ocultar as influencias, porque todos as temos, non? Facelo, desde logo, eu creo que é moi pouco xeneroso e, sobre todo, moi pouco auténtico. Canto a tendencias de todo este panorama que estamos trazando, no que ti estás sendo tan xenerosa, hai que decir que tamén público e crítica foron xenerosos contigo, dende o primeiro momento, apareces nas antoloxías máis importantes daquela época, dende aquela muestra de la joven poesía gallega de La Flama en el Espejo, daquela revista mexicana, até Defecto 2000, até, por suposto, A Tribo das Baleas, naquela cousa que eu ás veces chamo xuntos na ética, separados na estética, aquela enorme heteroxeneidade estilística e aquel afán de levar a poesía ao lector. Outro dos fenómenos máis importantes da época creo que ven sendo a eclosión de mulleres. Xa empezaches a falar dela. Bueno, hai unha escrita de xénero, froito do pensamento feminista, creo que acompañou, por suposto, e foi consecuencia da loita feminista que aquí en Galicia tivo un relativo éxito, sempre queda moito por facer, por suposto, pero tivo un relativo éxito, e sobre todo no campo literario, non? Tratábase de reescribir a representación da muller, do seu corpo, do seu territorio, da súa sexualidade, dos seus modelos, dos seus mitos, da súa estirpe, e mesmo da linguaxe a través da cal se iba configurando, non? Trátase do que tamén outra parte da crítica chamou a desmontaxe do hexemónico, tanto en canto desvelaba os lastres de códigos herdados e de todas as súas implicacións, non? Bueno, eu creo que sí, que quizáis foi un dos fenómenos daquela época máis orixinais e máis oxixenantes, que revolucionou non só o panorama da literatura, da poesía galega, senón tamén a propia maneira de escribir, non? Creo que revitalizará o canon, pero non só o canon, senón que tamén vai descentralizar os propios procesos de canonización en si mesma. Tamén debo recoñecer que o fenómeno da eclosión de mulleres poetas nos 90 funcionou un pouco por contraste no espacio e no tempo. No espacio porque ao mellor outras literaturas veciñas, vamos decir, como portuguesa, catalá, española, non coñecían un desembarco tal de mulleres escritoras. De feito, o actual asalto dende unha perspectiva de xénero das poetas á poesía galega, das mulleres, da poesía en español,
español viuse adiantada pola galega casi en 20 anos. E funcionou tamén por ese contraste no tempo, porque é certo que hai un cambio abrupto con respecto a xeracións anteriores, non? Como digo, discorre paralelo ao propio proceso feminista, a esta propia loita. Bueno, creo que tamén houve unha certa considerable coordinación grupal pola nosa banda, todo ese potencial da enerxía relacional que había entre nosoutras, un sempre relativo impacto social ou mediático das figuras, non, como foi o teu caso. Tamén o desenvolvemento e a consolidación dun aparato crítico de autoría e de conciencia igualmente feminina que, foi acompañando e, digamos, que disparou un pouco esta acollida, non? A gradual institucionalización da crítica galega en xeral e da crítica galega feminista en concreto, pois creo que potenciou moito, non, este recoñecemento deste fenómeno. Con todo, tamén hai que matizar isto da eclosión de mulleres tan traída e elevada, non? Porque só o tempo canonizou este proceso. Creo que non respondíamos a un ideario programático de maneira conxunta, senón que xurdía unha Pobra do Brollón, unha aldea de Curtis, unha rapaza aquí e alá, e simplemente calaba en nós, calaba en ti unha serie de novos valores e modelos que flotaban no contexto cultural das marxes e máis nada, non? E hai que recoñecer tamén, se me permites, que a propia percepción na altura non era exactamente esa. Non sei se te sentías moi centro do canon naquela altura, Olga. Ben, a min o canon non me interesa nada. Teño que dicilo así abertamente, non me interesa en absoluto. Creo que está moi lonxe do que é verdadeiramente a poesía. Isto xa son outros... Isto é o barro, digámoslo así, non? Pero ben, en efecto, claro, naquela altura había xa unha sementeira de crítica feminista moi importante. Hai que dar un nome, creo que recoñecido por todas, claro, que é Carmen Blanco, non? O meu feminismo é fillo directo da obra de Carmen Blanco. Eu fui alumna dela, logo teceuse entre nós unha fortísima amizade, e para min, claro, outro dos meus grandes referentes vitais xunto a Claudio Rodríguez Fer. É dicir, eu veño de aí, realmente. Naquel momento, en efecto, digamos que xeracionalmente flotaba, claro, no ambiente universitario aquela chega, claro, cara ao feminismo, e pola idade que tiñamos, eu creo que tamén un espertar intenso, claro, non? Cara ás causas xustas. Unha delas, o feminismo, por suposto, non? E era, eu creo que un descubrimento para nós, esa posibilidade dunha voz propia, non? Desde o punto de vista dunha muller, desde o punto de vista do corpo dunha muller. Entón, eu creo que empezamos a escribir ao mesmo tempo que estábamos aprendendo aquelas grandes leccións do feminismo, non? Eu non sei se naquel momento tiñamos moita conciencia, eu diría que non. Eu creo que estábamos gozando da escrita e gozando da vida, non? Naquel momento. Creo que nos preocupaba tanto, non? En fin, o canon, ou se nos estaba a canonizar, ou o que fose. En todo caso, eu creo que, en efecto, houve unha atención moi temperá á nosa obra. Eu creo que incluso unha canonización rapidísima, non? Nun pequeno sistema literario que ás veces se retroalimenta, non? De alguna maneira, e que tivo aspectos positivos, por suposto, e algúns, ao mellor, pois non tanto, claro. Creo que naquel momento no que xurdían voces de rapazas novas, houbo, eu diría que unha confusión, desde logo pouco feminista, claro, entre a escrita erótica, ou sensual, ou aquela aparición, aquel xurdimento do corpo feminino na escrita, que se identificaba coa propia poeta, e como nalgúns casos había unha mirada moi sexualizada sobre nós. Isto foi un aspecto que co tempo se vai diluindo, vai desaparecendo, pero creo que naquel momento houve iso,
como houbo tamén unha idea de produto dentro dun mercado editorial. Claro, era algo que vendía, de alguna maneira. Pero ben, todo isto son, como digo, minucias dos sistemas literarios, e todo isto vai no peneirando o tempo, por suposto, e a obra e a propia creación están moi por enriba ou van moitísimo máis aló de todo isto. Estou segura que tes algún poema no que poda ilustrar toda esta reescrita da representación feminina da que estamos a falar. Esa poética desde o corpo dunha muller cobra unha nova dimensión na experiencia da maternidade. É dicir, é unha nova abordaxe ao corpo maduro, da muller madura, que entra no coñecemento do amor, que entra no coñecemento da outra e das outras. Vou ler o texto En min e en todas, que leva unha cita de Rosalía de Castro, que é En min e en todos, e, polo tanto, o texto é tamén unha relectura feminista desa solidariedade. En min e en todas. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, sentín padecementos que non eran meus, cos vosos fillos metidos no ferrado, coas vosas criaturas en riba dunha mula, cos vosos bebés nunha caixa de cartón, cas vosas crías ao lado da lareira. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, rompín xeo cas maus para ir lavar a laga con aquel xabón que non facía escuma, fabricado con pingo e sosa cáustica e unha gota sutil de amor. Nalgún poema caíume leite aos pés en canto sentín garnexar a miña filla, e no alto da noite deilles de mamar a nenos do outro tempo, agarrados ao instinto de succión, como a quen apreixa os beizos contra o ar para extraer a luz do día. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, sentín apedrar o trigo contra a carne, quedar por portas, apañar garabullos na memoria, prender o lume e ir por sono á fonte para que durman os fillos da pobreza. Nalgún poema subiume o leite aos peitos, como ascende a palabra outro cerebro, agateñando igual ca un gato nun bosque de glándulas, e fun todas as máis que son máis dos meus fillos. Nalgún poema pasei fame e pasei frío. A túa, Olga, é unha poética que aborda unha escrita na que se vai construindo un novo universo, un novo patrón, un novo canon, aínda que non o queiras, literario propio, unha linguaxe e un imaginario propios dunha escrita xenéricamente marcada, dende logo. Unha escrita que trata de renovar o herdo cultural dende a alteridade e dando saída a outras subxectividades, reivindicándoas ademais. Trata de desmontar os roles e as figuras femininas tradicionais ou as máis, digamos, reforzadas polo patriarcado, recuperando esa estirpe feminina. Ese erotismo telúrico e primitivo, como se dixo, prepatriarcal, que máis tarde a profesora Manuela Palacios foi quen de aliñar con moitos dos presupostos do chamado ecofeminismo tamén. Eses ecos neosurrealistas que falábamos, esa conciencia feminista e libertaria, e unha poética na que o corpo vai ser, como moitas das poéticas da altura, peza basilar, un corpo que significa unha autoafirmación identitaria. Creo que as mulleres pasan de obxecto pensado a suxeito pensante, e algo do que dá moi boa conta a túa poesía, un corpo sexuado, por tanto, que dá voz ao seu desexo de maneiras nunca antes escoitadas na literatura galega. Non sei se estás de acordo con estas afirmacións ou cales son os trazos que se teñen falado, que teñen caracterizado a túa poesía, segundo a crítica, que máis che gustaría que apelasen á lectora. Por suposto, claro, esa conciencia do corpo dunha muller, porque é unha muller a que está escribindo. É dicir que, máis aló de que poida haber, claro, unha base ideolóxica, unha mensaxe ideolóxica, a mensaxe está implícita, de alguna maneira. É dicir, non hai probablemente unha intencionalidade previa, senón unha intencionalidade que emana do propio texto. E, claro, é unha muller que está escribindo co corpo dunha muller, desde o corpo dunha muller e desde a experiencia dunha muller, e que, polo tanto, non pode escribir desde outro lugar, porque entón non sería auténtica. Claro.
Isto en canto, digamos, ao aspecto do feminismo. Entroncado con ese ecofeminismo do que falabas agora, claro, esa ecoloxía está tamén, claro, na base de toda a miña obra, no respeto profundo ao mundo natural, ao mundo que me rodeou desde que nacín, porque esta é outra das claves, eu creo, non? É dicir que cada un fala desde o seu lugar, non? Desde o seu lugar no mundo. O meu lugar no mundo é unha pequena aldea do sur de Lugo, foi onde nacín, onde me criei, e onde eu creo que sinto a miña raíz profunda, identitaria, e tamén a miña ventá creadora. Cando escribo, aínda que o mellor físicamente eu estea noutro lugar, eu creo que sempre escribo desde ali. Escribo desde a ventá daquela casa bella nunha aldea do final do mundo coñecido, e, polo tanto, desde un lugar realmente extremo, digámoslo así. Esa experiencia do extremo vai unida á experiencia cotiá do máis humilde, a experiencia cotiá dos subalternos. Eu creo que esta é, ao mellor, outra das grandes características, claro, da miña obra, que a través de min hai unha voz, e eu ás veces incluso teño esta sensación realmente cando escribo, de estar sendo de alguna maneira a voz pola que xorden outras que non tiveron a posibilidade de falar alto. É dicir, eu hai nalgún momento no que digo que eu quería ser unha muller normal, pero nacín cunha tuba na garganta, ou que era unha nena destinada a entender o canto dos grilos. É dicir, que nalgún momento teño esa sensación de que sobre min pesa ese mandato comunal e ancestral dos subalternos que piden paso, e que piden a voz. E, polo tanto, é a voz da marxe, de novo, a voz da periferia, a voz dos silenciados. Dicía Gayatri Spivak, preguntaba, poden falar os subalternos? E inmediatamente ela respondía que non, subalternos non poden falar, non teñen voz. Ben, eu son filla, neta, bisneta, tataraneta de subalternos, de labregos, analfabetos, e que neste último elo da súa cadea cromosómica teñen unha descendente que puido ter formación académica e, polo tanto, un acceso ao que tradicionalmente se denomina alta cultura. A mí non me gusta moito chamarlle alta cultura, eu diría cultura académica. Entón, en min conflúe esa cultura académica, pero sempre no asento profundísimo desoutra cultura que está atrás de min e que me formou tamén como persoa. Iso está na miña mirada sobre o mundo. E claro, ten que ser unha mirada ecoloxista nun sentido moi profundo, non só cara a natureza ou os animais, senón ecoloxista no respeto absoluto de todo canto se move ou non se move. Ben, Olga, pois xa para rematar, falando un pouco da túa evolución, porque falamos moito dos comezos, pero, bueno, quizáis dende propostas se cadran máis radicais, a través de 4 poemarios vas chegando a este quinto título, Feliz idade, non? Bueno, ten sido definido como unha mecha que se tende dende o pasamento do pai até o nacemento da filla, unha mecha que non deixa de ser tamén un pequeno lume, ou gran lume que ilumina, que irradia, e un lume que dá vida, sobre todo, que encende o que ven sendo ese círculo da vida. Quería destacar tamén deste libro que, bueno, non é algo absolutamente novo neste libro, senón que acompaña todo o devir da túa poética, que é a combinación, efectivamente, de elementos de cultura académica, xa non alta cultura, cultura popular, pero elementos da vida labrega, todos ao mesmo nivel, todos nun mesmo espazo, nun universo que funciona como unha engranaxe perfecta e no que, por suposto, faz desaparecer toda xerarquía. Como entendes ti a túa evolución? Gustaríame preguntarche tamén como é a túa relación coa tradición literaria galega. Ben, claro, eses dous elementos que ti citas, a cultura académica e a cultura dos saberes populares, conflúen dunha maneira absolutamente natural, porque conflúen en min. É dicir, eu son iso.
Eu son o produto desa confluencia e, polo tanto, se a miña poética é auténtica, profunda, parte da miña experiencia emocional, no sentido tamén artístico, claro, teñen que confluir dunha maneira necesaria e, por suposto, ao mesmo nivel, claro. Porque en min están, en efecto, ao mesmo nivel. De aí, bueno, pues esa ecoloxía necesaria, esa ecoloxía profunda que acaba con esa visión clasista tremenda. Eu teño a experiencia de terme preguntado en moitas ocasións en algún recital, como é que falas tanto do campo, porque ti virás dunha familia universitaria, dunha familia de pais universitarios. Pois non, todo o contrario, claro. E por iso están os saberes populares aí. En ese sentido, claro, a miña relación coa tradición literaria galega entronca con esta idea tamén. É dicir, eu ia buscar o texto literario, ia buscar, por unha parte, a cultura académica, por suposto, pero tamén ia buscar a miña propia cultura popular, ia buscar os resquicios por onde esta furaba. Eu quería verme nese espello tamén. E de aí, claro, a gran fascinación, claro, por Novoneira, porque eu nos poemas de Novoneira vía a meu pai labrego ou vía a miña nai na forma da pastora de Novoneira. Iso para min foi moi importante porque dignificaba o meu mundo. Claro, na tradición oral galega está moi presente tamén ese mundo, claro, todo o mundo das coplas populares, o conto tradicional. Entón, eu víame reflectida tamén nesa tradición. Creo que, de alguna maneira, debo ser tamén continuadora dela, aínda que na miña escrita xurdan outros ecos de outras tradicións artísticas, literarias, etc. Pero eu creo que esta fusión é unha fusión natural porque está na base realmente da persoa que eu son. Ese entronque entre a tradición cultural galega, ou saberes populares, a tradición clásica ou a cultura académica está moi presente no poema Anquises, que parte, claro, dunha figura literaria da gran tradición grecolatina, pero que eu identifico coa figura do meu pai. Anquises: arrastras os pés, papá, lévote cos ollos ao carrelo, porque tentas fuxir da vellez como dunha guerra ancestral. Eu súbote as miñas vértebras cambadas polo peso. Arrastras os pés, pero eu podo contigo, e lévote o carrelo ata o final da vida. Arrastras a linguaxe, non che ven a memoria un verbo que aniñaba na parte esquerda do cerebro, e eu completo a túa frase coa palabra arar, querer, sachar, trator ou balboreta. Arrastras a mente cara ao pasado e solembras aquela feira de 1952 cando se lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita e lles sangraban os pés no río. A súa cornamenta aínda se abre nalgunha das túas neuronas e volve ser un tratante de gando 40 anos despois. Eu non sei ata cando lembrarás inda o meu nome e saberás que son a túa filla. Descoñezo como se enrodelan as terminacións nerviosas e se crispan e ás veces atopan unha luz silábica que lles indica o camiño. Como é que de súpeto non sabes, tal vez, que había que pôr un pé diante do outro para poder soñar e que se arrodeas unha muller cos brazos, iso é amor e todo o demais desaparece. Porque así de sinxelo é o universo. Como pequeno lexema o que te agarras algunha tarde como se fora o mango dunha gadaña, ti, que fuches un orador no medio do agro ante un público estupefacto de corvos, grilos, toupas, ovellas e libeliñas, ti, que tiñas a intuición do poema na punta da lingua e explotábache no ceo do padal como un figo maduro, carnoso, exacto e brutal. Que sabías que non nosa lingua o trigo deítase ante unha orde do vento, que a rama das patacas arde, que existen cousas tan finas como a lingua dunha pita, e solembras aquela feira de 1952, cando se lles caeron os cascos os bois volvendo de Pedrafita.
Papá, como será cando se che despalatalicen as consoantes e vexas chover desde dentro sen entender a auga e remexas a lingua ata atopar a forma máis adecuada e sorrís porque sabes que aínda non caíches definitivamente na curva melódica do silencio. Lembras con toda exactitude que mamaches ata os 5 anos dos peitos da mai benigna que parira 16 fillos no último cuarto da casa, agarrada a branceira rezándolle algún santiño, rompendo todas as augas como a quen escacha un océano. Eu penso que a podes saber ata cos ollos abertos, espalancados o alén. Cando ficas absorto e ninguén alcanza a saber en que dimensión da maravilla está pousado o teu cerebro, como as patiñas pequenas dun papo roibo riba da galla dunha pereira. Igual ves a neve por dentro, a estrutura molecular do amor, as partículas dun bico cando se está formando na carne dos beizos e o ar. Igual ves a enerxía e non atopas no abecedario ferramentas para o inefable, e por iso calas ou lle chamas culler a lámpada e te trabas no medio da oración simple e comezas a falar fermosamente poñendo por diante a subordinada. Porque a fin, papá, te dirixes a min sen orde nas túas ordes e desfás a sintaxe igual que debullabas fabas e todo cobra o senso profundo daquilo que non ten lóxica nin está sometido a nada. Igual ves a neve por dentro, igual entendes a sombra e es quen de calcular o raio dunha paixón, aínda que o resultado non poida comunicarse máis que a través da pel. Igual ves como ven cantar o poema o caracol do oído e lle ves esvarar do peteiro ese po dourado e caerme no tímpano cando empezo a chorar coa emoción da escritura. Igual ves como se me encolle a alma cando se che encolle a túa. Igual ves como ven cantar o poema no caracol do oído e lle ves esvarar do peteiro ese po dourado e caerme no tímpano cando empezo a chorar coa emoción da escrita e ti só lembras aquela feira de 1952 cando se lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita. O universo poético de Olga Novo, un cosmos que sempre nos emociona, un cosmos que é capaz de reunir elementos dos máis humildes da terra até a alta mitoloxía, dende o máis profundamente íntimo até o astral, dende o ancestral até o que non deixa de maravillarnos. Moitísimas grazas por estar hoxe con nos, Olga. Moitísimas grazas a ti.